Ai, Toni, mi Toni. Eu xa sabía que ti non ibas a tardar moito en dar a nota, non? Porque, bueno, eu sei que che gusta así este rifirrafe que temos. Claro. Fanche un chiringuito, un chiringuito. Especial para ti. De que iba a ser? A ver, de que iba a ser? De economía, non? Témolo que reconocer, non tes nin idea, Toni. De economía non tes nin idea. De que podía ser? De igualdad? Non. De eso sí que non. De eso tes menos idea. É que non había moito máis. Estaba todo ocupado. Entonces dixeron, que fai Toni? Vamos a buscar, eu creo que fixeron un tema de coaching contigo, dixeron, vamos a buscar a potencialidade. Que fai Toni? Darlle á lengua. Darlle á lengua? Pois vamos a poñer algo da lengua. Que lengua temos aquí en Madrid? Español. Pois xa está. Que faga algo co español. Pasa que, claro, eu entendo que se che quedaba corto la comunidade en Madrid. Era unha cousa... Era unha veiga pequena para ti. Porque ti estás acostumbrado a cousas así de moitos ferrados. E meteche agora aí 20 cuncas, que faz ti con 20 cuncas? Entendes? Eso non che dá, vamos, nin podes capachos de millo normal. Querías algo máis international, non? Entonces, bueno, isto da capital europea do español é moi interesante. Non sei se novedoso, oes. Porque, bueno, se o país do español é España e a capital de España é Madrid, igual se quedaron cortos, porque supónse que entón sería a capital do español no mundo, non? E a ti solamente che deron para Europa. Fala con Isa, porque igual te está queriendo cortar las alas. Que é a capital do español no mundo. Por que che está recortando aí? A ver, por que che está recortando aí e dándoche só esa parcela? Quen está representando o español no resto do mundo? Bueno, temos un embajador póstumo que hasta agora foi moi efectivo. Cervantes, home, Cervantes, quen vai ser? Hasta agora, a pesar de estar no outro barrio, ois, fai un traballo co español interesantísimo. O listón está alto, Toni. A ver que faz. A ver que faz. Eso sí, eu espero que entón agora empece a viaxar por Europa adiante, pois se a capital europea do español terás que ir a promocionalo por Europa. Non pretenderás promocionar Madrid, capital europea del español, por aquí, non? É dicir, en Galicia non nos tes que vir a promocionar a capital europea do español. Se a capital europea do español terás que ir aos sitios onde non se fala español a ver se o contagias. É dicir, este discurso que ti tes, oye, moi elaborado, moi elaborado. Te lo que ir a contar a Francia, para que se abran, non sei, máis academias de español, te lo que ir contar a Suiza, que hai moitos españoles alá, a Alemania, hai un montón. Eso xa son sitios que hai un bocaldo de cultivo para ti. Entón tes que ir a falar así ca Merkel e decir, jois, mira, mulleriña, vamos a poñer aquí unha oficina tamén. Vamos a poñer unha oficina pro español. Pro español é un nombre comercial. A mí recórdame a Prospantur Jarabe, non? Pro español. Eso debe dar así como suave. Podeades facer unha liña de medicamentos. Agora que tendes así tantos contactos con isto da vacuna, facedes unha liña de medicamentos para a suavidade da lengua. E, iso sí, suavidade pero que non che quite os pelos, porque como che quite os pelos, logo botante do chiringuito. Eu sei, non, porque a min xa non me chaman, porque din, esa ten a lengua depilada.
debeu de facer o láser na lengua, e a mí xa non me chaman, a mí xa non me dan o chiringuito, xa non me dan a oficina, xa non me poñen a min de presidenta de nada. E é por eso, vela, non ten pelos. Pois é unha tara que teño. Pero ti, como os tes que ir con cuidado. Pro español, vexo como línea así para, bueno, pois para expectorante, non? Que saca así toda a brozallada fora, non? Porque ao final expectorar é ter así como porcallada dentro, sacala para fora, non? Sacala ao exterior, mostrala. Pois, poderías patrocinar, farías campañas, bueno, saleche redondo. Yo te veo de modelo de pro español jarabe. Expectorante, no expectativo, porque expectativas ya no tenemos muchas contigo, Toni, la verdad. Eu, que es que che dije, tamén son sincera, xa che dixo, non teño pelos, joder, teño na cabeza, en outros sitios, pero aí non. Bueno, te vou dejar, que vou